Contra o traballo. Supoñamos que certo número de persoas traballan 8 horas diarias na fabricación de alfileres e fan tantos alfileres como o mundo precisa. Alguén inventa un inxenio para facer 2 veces o número de alfileres que se facían antes coas mesmas persoas. Nun mundo sensato, todos os implicados na fabricación pasarían a traballar 4 horas en lugar de 8. E o demais continuaría como antes. Pero no mundo real, as persoas continúan a traballar 8 horas. Hai demasiados alfileres, algúns patronos van á quebra e a metade das persoas ao paro. Ao final hai tanto tempo libre como no primeiro plan, pero a metade das persoas traballa demasiado e a outra non traballa. A fonte de tempo libre produce miseria en lugar de felicidade. Pode imaginarse algo máis insensato? Este fragmento pertence ao ensaio de Bertrand Russell Eloxio da ociosidade. O libro foi revolucionario no seu momento porque, como a hoxe, se discutía pouco a virtude do traballo e Bertrand Russell chamaba isto a moral do Estado esclavista. Esclavista ou non, o certo é que o noso traballo a miúdo forma parte de maquinarias. Eu xestiono proxectos nunha multinacional. A miña labor é dar un servizo, sí, pero tamén unha marxe de beneficio. Marxe que se consigue simplemente facendo máis con menos. Todos sabemos o que eso supón. Coa miña marxe e a de moitos como a min, o eslabón superior da pirámide presenta beneficios e así vaise conformando unha pirámide onde, segundo os beneficios van en aumento, as persoas que os desfrutan fan o inversamente proporcional. Cada ano estes obxectivos son crecentes, maior cota de mercado, maiores marxes, crecemento perpetuo. Xa abordaremos estas cuestións do crecemento e a insostenibilidade das nosas estruturas. Simplemente quedémonos agora con que estamos moi lonxe dun esquema que podería ser tan simple como producir bens e servicios ao tempo que proporcionemos unha vida cómoda para a maioría. Hai 15 días falábamos contra a presa e canto non ten que ver o noso mundo laboral con vivir con esa presa. Eu son dos que maldigo os luns, que me afastan da vida que considero real e que en 2 días de descanso non teño tempo a desenvolver. Pero a lo menos agora vivo nunha cidade pequena, vivo aquí en Ferrol, porque a vida cobraba para min o ser maior punto de realidade cada vez que tiña que subirme a un tren na gran cidade, rodeado de xente triste en xeral, pero alegre no particular por ter chegado a coller o cercanías das 8 ou 12. Como consumimos todas as enerxías, os praceres son cada vez máis pasivos. Lembran iso do sofá e o Netflix? Nesta era da información, ademais temos que soportar mensaxes de todo tipo. Están os gurús da autoexplotación, baixo slogans como «saca tú a mellor versión». Isto é unha cuestión que xa abordaremos en vindeiros episodios. E tamén están aqueles que nos interpelan botándonos en cara que as persoas occidentais asociamos o progreso ao fan acumulativo, a casa fronte ao mar, o coche na porta, a novidade gastronómica, facer viaxes. Pero o certo que, para a maioría da clase traballadora, as preocupacións son moito máis mundanas. Chegar a fin de mes, non endebedarnos demasiado, poder pagar o taller cando nos sai o temido pilotiño de avería, poder cenar unha centola en noite boa. A maioría non precisamos facernos ricos, só sair da precariedade ou do estrés dunha vida laboral que nos esgota. Como moita xente, eu tratei de estudiar oposicións para sair dun mundo de empresa privada que me esgotaba e, curiosamente, compartín clase con directores de banca, abogados, todo persoas asfixiadas por dinámicas insoportables. Outra vía de escape tentadora e moi de moda é a de traizoar a nosa conciencia de clase e facernos rentistas. Agora que está tan ao alcance da man poñer un Airbnb e que os alquileres se disparan. Tamén hai que se lanza a irrealizable utopía de vivir fora do sistema. Pero poucos estamos dispostos a asumir o risco e a inseguridade de lanzarnos a unha vida demasiado alternativa que ten fortes condicionantes. Seguramente a solución a unha vida laboral mellor para todos non pase ni por facernos rentistas nin facernos hippies. Quizás pase simplemente porque como sociedade mudemos as estruturas para que non nos consuman. Algo tan simple como aparentemente ilóxico hoxe en día.
Hai conceptos moi establecidos. Seguramente, aínda hoxe en día, boa parte da cidadanía se escandalizaría se se propuxese que o rei tivera un salario a nivel do traballador público. Pero seguramente non fagan falta cambios tan drásticos. Simplemente un mellor reparto das horas, de modo que o traballo alcance para todas, e máis hoxe coa automatización chamando ás portas, e ofrecer a todo o mundo unha boa dose de tempo libre para recuperar como sociedade os praceres activos, simplemente non ter que vernos privadas das mellores cousas da vida. En fin, hai persoas que buscan o sentido da vida no traballo e o atopan. Outras nos sentimos deprimidas e inútiles cando estamos desempregadas, e tamén deprimidas e estresadas cando nos volcamos nun traballo. E que, saben que, o ser humano contemporáneo transita entre dous estados terribles. Un é estar sen traballo, e outro é estar traballando.